Boa noite a todos os ouvintes. Está começando agora mais um bate-papo cultural do Instituto Ágora Perene. Nesta edição do BPC, iremos falar sobre a cultura ibérica e as suas conexões com o Brasil. A Península Ibérica é uma região marcada por sua ampla diversidade cultural e já foi ponto de contatos de diversos grupos religiosos, linguísticos e étnicos ao longo da história. As identidades regionais e as tradições locais podem ser consideradas como uma das grandes especificidades. É o que se vem refletido hoje em dia na Espanha, um país marcado por sua grande diversidade identitária regional, na região da Catalunha, País Vasco e a Galícia. De todas essas regiões da Espanha, é a Galícia aquela que mais se assemelha à cultura portuguesa e brasileira, sendo marcante as suas proximidades linguísticas. A Galícia é uma região para nós de grande interesse. Sua língua galega é tida como berço da poesia lírica medieval e literária de Portugal. A Galícia é reivindicada, segundo alguns estudiosos intelectuais galegos, como parte de um grande tronco cultural, que é a cultura galaico-portuguesa. E como entender melhor essa cultura galaico-portuguesa? Como a compreensão desta região pode nos ajudar a melhor entender a sociedade brasileira e as nossas raízes? E para isso, convidaremos o professor Gerardo Pereira. O professor Gerardo Pereira é antropólogo sociocultural e professor associado da Escola de Ciências Humanas e Sociais da Universidade Trás-os-Montes e Alto Douro, de Portugal. Bom dia, professor, tudo bem? Bom dia, tudo bem, obrigado. Bom, para começar, eu gostaria que fizesse ao público brasileiro uma apresentação breve sobre a região da Galícia e seu povo e cultura. Em linhas gerais, o que é ser galego? Bem, é uma pergunta difícil e complexa, pelo menos na sua resposta. Bem, tentarei ser sumário. Bem, a Galiza é uma nação sem Estado do noroeste ibérico peninsular e que está organizada politicamente como no actual marco cuadro do Estado español como unha comunidade autonómica, o equivalente no Brasil a un Estado federal en competencias políticas. Está, do punto de vista administrativo, presenta 4 provincias, a Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra. A súa capital é Santiago de Compostela, cidade histórica, cidade de peregrinación, unha onde está sediado a capital política da Galiza, mas tamén capital universitaria e capital espiritual de Europa e unha dos lugares de peregrinación máis coñecidos no mundo, como é a meta dos camiños de Santiago de Compostela. A Galiza é un territorio que está no noroeste ibérico, que se localiza no noroeste ibérico, na fachada oeste peninsular, é un sul oeste da Europa occidental, unha rexión xeográfica, mas unha nación política e cultural moito ligada ao Atlántico, mas tamén a lusofonía. E é un territorio tamén que ten influencias con o Mediterráneo, mas que apresenta un carácter atlántico, un carácter colectivo, xeográfico, cultural, simbólico, moito ligado ao Atlántico. Un Atlántico que une tamén a moitos dos países da lusofonía, non? Agora, a pregunta, isto é unha contextualización, non? A pregunta de que é ser galego é sempre unha pregunta complexa, porque en realidade non, do punto de vista filosófico, antropolóxico, non somos, vámonos facendo. Estamos sempre en construción, non? Entón, ser galego é resultado dunha historia,
dunhas relacións sociais dialécticas no presente e do mesmo modo duns desexos e ansellos de un futuro. Non? Neste sentido, o ser galego, do punto de vista dos criterios de recoñecimento e das políticas de recoñecimento, é galego quen reside na Galiza, máis alén das súas orixens e das súas identificacións. Todos os que residen na Galiza son galegos. Mas, por outro lado, máis alén dun criterio de residencia, os criterios de filiación tamén son importantes. Os galegos, pois, tamén son galegos os fillos e descendentes de galegos até na terceira xeración, que do punto de vista xurídico, administrativo, legal, das legislacións de nacionalidade, son galegos aqueles que son fillos ou netos de galegos e que residen nos contextos de migración tanto na América Latina como Europa como outros lugares do mundo. E, por outro lado, e desde unha perspectiva máis intercultural, máis de diversidade, é galego quen quere ser galego, isto é, que se identifique por opción vital ou ben con o territorio administrativo da Galiza ou con a cultura e identidade galega. Por tanto, algúns nascerán galegos, outros fixéranse galegos ou optan por opción definirse, identificarse afectivamente, socialmente, como galegos. Por tanto, desde o meu punto de vista, é unha pregunta difícil e que exixe unha resposta tamén complexa, moito maleável e de xeometría variável, estas cuestións de identidade, non? No sentido non só particularista, como tamén no sentido humano e universalista, porque ser galego, ao final, é unha forma de humanidade, é unha forma de ser humanos en diversidade, non? E en relación con outros, non? Entón, ser galego máis que unha fronteira é unha relación, é fruto dunha relación con múltiples outros. Neste sentido histórico, social, non? E cultural. Não, perfeito. E como muito bem dito, a cultura é um processo aberto de construção de identidades. A gente não pode criar uma definição fechada de cultura, que é a visão essencialista, a primordialista da antropologia, né? Que a questão dessas identidades fechadas podem também criar muitas questões até de xenofobia, como o caso o que houve na Alemanha no passado, Sim. que não se pode criar uma visão essencialista nesse sentido da cultura. E vou passar agora para a próxima pergunta. Em que sentido os estudos galegos podem aprofundar a compreensão da cultura dos países da lusofonia, como Portugal e Brasil? Por que estudar a Galícia? Muito boa cuestión. A ver, eu começo por responder con a afirmación de Valentín Paz Andrade, que era un economista galego, galeguista, e grande amante de Portugal e do Brasil e da lusofonía. E ele costumaba utilizar esta frase de forma pedagóxica. Galiza é a fonte, Portugal a ponte e Brasil o paraíso. É nesta conexión da Galiza e da identidade galega con os países da lusofonía que penso que sumaría esta ligación umbilical entre os nosos países. Por un lado, a Galiza é a orixen dunha lingua como é o que chamamos hoxe portugués tamén, o que podríamos chamar galego-portugués,
galaico-portugués, etc. Mais alén da polisemia, da designación, no meu entender, o que nos une é a mesma lingua. Unha mesma lingua con diversidades, non é análoga, non é semellante, non é similar, como se falaba, no meu entender, é a mesma lingua. O que se fala, o portugués que se fala no Brasil, o portugués que se fala en Portugal, en Cabo Verde, Moçambique, Timor-Leste, etc., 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 Macao, é a mesma lingua, é o mesmo sistema lingüístico. Como todo sistema lingüístico, há diversidades dialécticas, há resultado de unha diversidade de contactos, de interculturalidade, de intercambios. Mas, con o pasar do tempo, ese sistema lingüístico permanece e reproduce as súas relações de interrelación. Por tanto, este é o meu ollar, non? Que poderá non ser partillado, non? Por exemplo, sou moito crítico con o lingüista Fernando Venancio, non? Que acaba de traducir o seu libro ao portugués do Brasil e que comezan a falar de que existen que o portugués do Brasil e o portugués de Portugal e o portugués da Galiza son diferentes linguas. Eu, desde o punto de vista antropolóxico, con toda a teoría antropolóxica que teño por trás, discordo desa perspectiva. O portugués no Brasil, na Galiza, en Portugal, etc., son o mesmo sistema lingüístico. Podría explicar o que é o sistema lingüístico. Por tanto, neste sentido, o Museo da Lingua Portuguesa no Brasil ten un discurso enganador, ten un discurso confuso que cría unha entropía e un barullo desnecesario con relación á verdadeira historia científica da lingua portuguesa. É un museo que esquece e ignora e nega que a orixen do portugués está neste cantiño do noroeste ibérico Portugal, chamado hoxe en día a Galiza ou, como se fala, a Galicia, nun sentido máis españolizador. Por tanto, há unha razón para os brasileiros vir cá, que é coñecer as orixes dunha das súas linguas, non? Porque, aínda que o portugués é a lingua oficial e predominante no Brasil, tamén é preciso recoñecer que no caso do Brasil existen outras linguas, non? Outras linguas indígenas de amplo espectro e moito faladas, como existen en outros países, ou como en Portugal existe o mirandés, que é o asturiano leonés, segunda lingua oficial de Portugal, ou como no Estado español existen outras linguas, como o catalán, o euskera, o asturiano, etcétera, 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 con o seu estatuto de recoñecemento oficial, con a súa educación, etcétera, etcétera. Por tanto, un dos posíveis intereses que o Brasil posa ter é reencontrar un pouco esa orixen histórica, lingüística, non é? Mas, para alén disso, os estudos sobre a Galiza en todos os ámbitos, tanto desde as ciencias sociais, humanas, como desde as ciencias experimentais, poden ser moito importantes, non? A Galiza é unha potencia económica en pesca, na conserva, no masco, no téxtil, até na cervexa, únenos a cervexa, até. Estrella Galicia ten unha fábrica no Brasil, e há tantas cousas que nos unen que poden ser moi interese tamén, pode ter interese para moita xente do Brasil que cando ten unha inmersión lingüística cultural na Galiza descobre esas analoxías, esas semellanzas e tamén esas diferencias, porque as diferenzas tamén nos poden unir, que é algo que moitas veces non pensamos, non é? A atrasón do diferente ou do parcialmente diferente, non é? E das susceptibilidades, non? Que sería da Galiza sen Paulo Coelho hoxe en día? Que sería de nós sen Brasil?
Se a Galiza, os camiños de Santiago foron redescubertos para o mundo por un brasileiro chamado Paulo Coelho, que máis alén da crítica literaria, máis alén se fez a pé ou non o Camiño de Santiago, colocou os Camiños de Santiago no mapa global da globalización. Unha das obras, a obra en portugués literaria máis traducida a máis idiomas no mundo, que coloca os Camiños de Santiago nun mapa global e que faz con que centenares de millares de persoas todos os anos camiñen a Santiago desde os máis de 250 camiños de Santiago recoñecidos en Europa e pelo mundo. Quer dizer, este é un exemplo magnífico de como a conexión global dentro da lusofonía e especialmente entre Brasil e a Galiza é extremamente importante. Extremamente importante, especialmente para a Galiza, mas tamén para, imagino que para o Brasil, non é? Este reencontro, non é? Porque moitas veces estamos virados de costas e o mar que nos une, estou agora en Vigo, ao pé do local, estou a menos de 400 metros do local, onde saían centenares de galegos e chegaban centenares de brasileiros nos barcos de vapor, nos barcos, entre Vigo e Santos, por exemplo, no Brasil. A miña familia pasaba antes en Santos, ia nestes barcos, por exemplo, a miña de moitos galegos, que era o seu lugar de destino ou de pasaxe, non? Portanto, estamos moito máis interconectados do que posa aparentar, non? Neste sentido, non? E muito bem dito isso, de que o mar é o que nos une, basicamente, pois e há muita coisa que fica praticamente pouco conhecida, como até você falou muito bem também, sobre as origens do idioma e da língua portuguesa, está nessa região territorial da Galícia, e isso é muito pouco conhecido no Brasil também. E essa é justamente a minha próxima pergunta, que é justamente o fato desses dois idiomas, o galego e o português, pertencerem ao mesmo sistema linguístico, de que forma, em que sentido esses dois idiomas estão historicamente ligados nesse sentido? Isso é algo pouco conhecido no Brasil. Ben, a resposta sería mellor dada por unha escritora luso-galega, ou galaico-lusa, Nélida Piñón. Ela explica moito ben nas súas obras e utiliza esta diversidade, digamos que dialectal, entre o portugués da Galiza e o portugués do Brasil, non é? Como neta de galegos que pasou a súa adolescencia na Galiza con os seus avós, como boa coñecedora multicultural, poliglota e policultural, ela era capaz de moito ben. Eu tive a sorte de a coñecer nunha altura en Vilarreal antes dela falecer, unha persoa extraordinaria. E Nélida Piñón mostra un pouco isto, non é? Como as semellanzas tanto no vocabulario, na estrutura gramatical, como na visão do mundo, no pensamento que a língua transmite, as metáforas que utilizamos, as metonimias, os xogos lingüísticos, a fraseoloxía, os ditados, ten significados tan análogos, que non podemos falar de dúas linguas, no meu entender. Estamos a falar de unha lingua que faz con que nos une. Depois tamén as evolucións de cada unha tamén nos diferencian. Por exemplo, o contacto do portugués con as linguas indígenas na América Latina, o portugués que levaron os portugueses e os galegos, porque tamén hai moitos galegos,
durante o período do encontro colonial, redescubrimento, depende da perspectiva teórica, ideolóxica de quen afirme isto. Durante ese tempo, o contacto con as linguas indígenas durante séculos tamén fez evoluir o portugués do Brasil e enriquecer a propia lingua. E é algo do cual nós tamén, aquí en Europa, nos podemos continuar a enriquecer tamén. E, por outro lado, no século XVIII e XIX, a nova emigración portuguesa e nova emigración galega, porque moitos galegos emigraron ao Brasil. Pensemos, por exemplo, no caso paradigmático da Bahía, do estado da Bahía, un estado onde os galegos se misturaron nesa mestizaxe con os baianos, non é? E como tamén fixeran introduciran novas mudanzas na lingua portuguesa do Brasil, no portugués do Brasil. Isto tamén aconteceu no século XIX en Río de Xaneiro, donde, por exemplo, o estereotipo de galego é un estereotipo negativo, que era un estereotipo atribuído a galegos e portugueses pobres do norte interior e da Galiza rural, que ian a traballar naqueles traballos que ninguén quería. Por tanto, há como unha especie de reconexión tamén histórica no século XIX e social entre os povos e con eles portadores de tesouros de linguas de orixe. Vou passar agora para a próxima pergunta. As últimas décadas têm assistido a um crescente movimento de reintegração econômica, educacional e cultural entre Galícia e Portugal, que é o movimento do reintegracionismo. Nos últimos anos foi aprovada a Lei Paz Andrade, na Galícia, que prevê a inclusão de aulas de língua portuguesa na grade curricular pedagógica. Em que sentido uma valorização do ensino de português nas escolas galegas, a promoção da literatura de autores portugueses e brasileiros, como Machado de Assis, como isso pode ajudar a fortalecer a identidade cultural galega? Ben, eu penso que é unha iniciativa moito positiva, foi unha iniciativa popular, isto é, foi unha lei asinada por penso que máis de 20.000 persoas na Galiza e que foi desenvolvida de unha forma lenta, devagar, mas que conseguiu, atinxiu que o portugués ensinase como lingua de opción en perto de 200 escolas secundarias da Galiza. Neste momento há menos, varía o número, mas há un grande interese na Galiza pelo coñecemento do que algúns chaman o galego internacional, o portugués. E esta iniciativa penso que é moi importante, no meu entender, porque permite que a través do coñecemento se fortalecen lazos afectivos, a través do amor e do cariño polo outro, a través da comprensión por un outro que tamén somos nosoutros. En galego temos a expresión nosoutros que me parece magnífica, no sentido de integrar os outros no nós, non? Nesta visión universalista galega, non? Que abraza o outro, que acolle o outro, que ten unha cultura de tolerancia e unha cultura de interconexión e de respeito empático, con moita empatía pelo que aparentemente é diferente, mas que acaba por ser moi equitativo, non moi humano, non un plano máis de igualdade. Isto é unha filosofía, eu penso que moi dominante na Galiza. E no plano da iniciativa Valentí Paz Andrade, exemplifícase, concretízase un pouco esta filosofía, non? E é moi ben acaída. Eu falando con profesores de escola secundaria,
algúns profesores de portugués e outros profesores de ciencias sociais e de coñecemento do medio que están a analizar máis pelo miúdo esta cuestión e os efeitos desta iniciativa de política lingüística, pois son moito positivos na súa avaliación, porque os alumnos conviven cada vez máis con unha realidade aquí na Península Ibérica moito transfronteriza e moito transnacional, moito cotidiana. As persoas viaxan moito a Portugal, nós já non temos esas fronteiras, con excepción dos tempos do Covid, en que as fronteiras tiveran que ser foran fechadas, con grande prexuízo para as populações, pois o atravesar de fronteiras é diario, é cotidiano, non é? Pois na fronteira do Miño há máis de 70.000 persoas que traballan dun lado e do outro da fronteira, que ten prácticas comerciais dun outro lado da raya, que há un intercambio económico moito, moito forte, que entón esas relacións comerciais e económicas potenciadas moito desde a entrada na Unión Europea dos dois estados ibéricos, o Estado español e o Estado portugués, pois os xovens estudantes e as familias dos xovens estudantes ten un cotidiano de interacción moi forte entre portugueses e galegos, non é? É moi habitual que os portugueses veñan a Galiza diariamente, no día a día, e que se falen diferentes linguas, non? E que uns falen portugués, outros galego, o español tamén está aí, moi forte moitas veces, etcétera, etcétera. Por tanto, é parte do seu cotidiano e esta iniciativa axuda a mellor entender o outro, non? Axuda a entender que trabar é trabar na Galiza, en Portugal e no Brasil, non? A entender as diversidades, non? Os falsos amigos da lingua. Entón, a avaliación está a ser moito positiva e está a criar unha mudanza tamén na imaxe do outro. Eu teño estudado isto a través do turismo, das experiencias turísticas. Como o turismo transfronterizo entre Galiza e Portugal aproxima as persoas e aumenta a comprensión do outro, aumenta a comprensión intercultural, aumenta os afectos, aumenta o recoñecemento, diminúe os estigmas, diminúe os estereótipos negativos, os preconceitos e en particular no turismo, polo menos na miña pesquisa, con turistas portugueses que frecuentan a Galiza, cría tamén un sentimento de identificación moi forte e de desfronterización. Crea un sentimento de identificación que acaba por concretizarse nunha idea de a Galiza é o meu país tamén, é o meu lugar cotidiano de ferias, de comercio, de onde paso o fin de semana, non é? E há un ditado, por exemplo, no norte de Portugal que simplifica un pouco isto, non é? Santiago de Compostela, que non vai de vivo, vai de morto, que é o santuario máis importante no norte de Portugal. É un pouco esta un pouco a miña perspectiva, non? E além dessa perspectiva também de integração cultural, é também uma ampliação também de integração econômica também muito forte, né? Você vai abrir acesso da Galícia a um mercado econômico de língua portuguesa de mais de 200 milhões de pessoas pelo mundo, né? Pois ese é un dos argumentos, o argumento económico, co peso da economía nun contexto de globalización. O peso económico é un dos argumentos que a iniciativa Valentín Paz Andrade defendeu e penso que é un argumento que convence, que xera un certo consenso social aquí na Galiza. E xera un consenso social por causa dos negocios. Mais alén de ver o mercado como o diabo, como un fetiche, o fetiche da mercadoría, aquí o mercado da lusofonía é para os galegos unha oportunidade, non unha oportunidade para as clases medias, mas tamén unha oportunidade para os capitalistas, unha posibilidade para os comerciantes poder facer negocios, non? En lingua
portuguesa, non? Tamén, por outro lado, é un negocio, a lingua é un negocio, pois, por exemplo, para os millares de médicos de orixe galega que traballan en Portugal, agora menos, non? Entón, a lingua é unha oportunidade de negocio, se dado por ese cuadro económico, mas tamén é un plano de vida, porque moita xente acaba por viver en Portugal ou por viver entre os dois países, como eu vivo, como eu faço esta vida de conmutador, mas tamén acaba por ser, a xente pensa moito no Brasil, porque Brasil é para nós un xigante, a escala, a medida, entón a lingua é algo que sí, que xera moitas oportunidades para criar lazos económicos con o Brasil. Un mercado moito atraente, mas que, no meu entender, está pouco explorado aínda pelas economías, pelo menos pelo capital galego, con as excepcións das nosas multinacionais, non? A Inditex, Estrella Galicia e así, algunhas, a Pescamar, por exemplo, a Pescanova, que é unha multinacional galega, ou Rodman Polyships, por exemplo, que fabrican barcos, non é? Aquí, na Galicia, unha das cousas que temos na nosa historia é saber facer barcos, non? Antes, barcos de pesca, fomos capaces de inventar, o Valentín Bazanda a Pescamar foi un dos primeiros que inventou no mundo un barco congelador para congelado de peixes, non? De pescado, non? E é neste sentido un argumento a prol do intercambio cultural, non? O intercambio cultural, isto é, como a economía é un argumento que favorece o intercambio social, lingüístico e cultural, não é? Pão da mão. E esse intercâmbio cultural e social, linguístico, isso é uma via de mão dupla, né? O mesmo movimento também pode ocorrer de trazer a literatura, a cultura galega para o Brasil também, dar espaço para que escritores, poetas da literatura tenham acesso ao mercado educacional, ao meio editorial português e brasileiro, né? Então, essa é justamente a minha próxima pergunta. Você poderia indicar ao público brasileiro alguns dos autores e obras mais relevantes da literatura e poesia galega? Sim, em primeiro lugar, queria partilhar a observação de que há muito espaço para a cooperação no mundo da literatura entre os dois países, especialmente a través non só de autores clásicos, como tamén autores contemporáneos. Neste sentido, algunha aproximación a través da Asociación de Escritores en Lingua Galega e tamén a través da música, non? A través da música, acho que é máis habitual, non? A cooperación, a participación de músicos brasileiros no contexto galego. Moitas veces máis que até no norte de Portugal. Ouvese falar máis portugués en Santiago de Compostela que en algúns outros contextos de norte de Portugal. Mas acho que esta primeira observación que é un mundo de posibilidades en relación con o interés, o coñecimento de autores brasileiros como Machado de Assis. Por veces ven por vía das teleseries, outras veces ven por vía da televisión, dos medios, etc. Mas há todo unha posibilidade, non son Machado de Assis, Nélida Piñao, autores bastante recoñecidos no mundo literario galego, mas para unha inmensa minoría. Ao nivel popular e das grandes masas galegas, penso que necesitamos coñecer máis e necesitamos aprender moito máis. E cando falo de inmensas minorías, pois, por exemplo, falo dos clubes de leitura, non? Moitos clubes de leitura na Galiza lense autores brasileiros, non? E son moito queridos, non? E é todo
ya teño participado en algúns e é todo un descubrimento. No sentido inverso, custa un pouco máis porque a industria cultural galega non ten a fortaleza que ten o mundo editorial brasileiro, que por outro lado na Galiza pode encontrar un mercado, mas é un mercado relativamente cativo, pequeno, e que penso que, a diferencia do que se faz, penso que non precisan de traduções, ou non deberíamos de precisar de traduções. Así como na Galiza a normativa lingüístico-cultural da Real Academia Galega tomou como referencia o español na escrita, é unha realidade. A outra normativa como é a do reintegracionismo, da GAL e de outras, mas máis alén dese discurso sobre deses debates sobre a normativa, eu penso que os brasileiros poden ler ou deberían de aproximarse tamén do mesmo modo a través do galego normativo, oficialista, da Real Academia Galega. E autores son moitos, desde os clásicos, desde Rosalía de Castro, que tal vez sexa o máis coñecido no Brasil, pois temos autores actuais como Manolo Rivas, Suso de Toro, Luisa Villalta, etcétera, que apresentan temáticas moi interesantes para coñecer e que ten unha literatura tamén que de problemas e de temas universais e universalistas. São temas realmente universalistas que dizem respeito também à poesia lírica de Rosalía de Castro, é belíssima também, e é uma mensagem que diz respeito não somente ao povo galego, mas a todo aquele que partilha essa comunidade de sentimentos. Né? Sim, Rosalía bebe moito das fontes populares, Sim, Rosalía escreveu en galego, foi dos primeiras escritores que no século XIX, na segunda metade do século XIX, comezou a escrever en galego. Ela tamén escribía en castellano, en español, e tiña unha forte componente rural, mas tamén era feminista, unha escritora feminista, non só en verso, tamén en prosa. E foi así como unha das primeiras escritoras a alavancar o uso literario da lingua galega, con as referencias tamén a identidade rural galega moi fortes. Né? Sim. E a língua galega, durante muitos séculos, se encontrou como uma língua minoritária marginalizada na Espanha. Era vista como um dialeto rural, sem acesso aos espaços da alta cultura universitária e científica. Isso mudaria somente a partir do século XX, com os intelectuais da geração Nós. Você poderia explicar melhor o que foi esse movimento da geração Nós? E por que ele deixou marcas tão profundas na história galega atual, contemporânea? Ben, máis que unha lingua minoritaria, foi unha lingua minorizada. Era unha lingua moito falada e pouco escrita, mas que já viña sendo reivindicada desde finais do século XVIII por exemplo, intelectuais como o padre Feijóo ou Fontán Sarmiento, etcétera. O que aconteceu no século XX é un movimento político de reivindicación do uso da lingua. A xeración Nós, mas antes as Irmandades da Fala, reivindicaron a recuperación da lingua galega para o ensino, a educación, o uso cotidiano, a ciencia, a política, a religión, para todos os ámbitos cotidianos. Non? E iso foi nos anos 20, as Irmandades da Fala.
que depois criou unha semente, a semente da xeración Nós. A xeración Nós é unha semente de un grupo de intelectuais fundamentalmente ligados a lugares como Ourense, Pontevedra, e tamén Santiago de Compostela, A Coruña, donde nun tempo concreto de afirmación política e de identidade diferencial galega nun cuadro español de luta entre liberais e conservadores, entre a direita e a esquerda, os membros da xeración Nós eran galeguistas, afirmaban o amor á terra, o amor a Galiza, a identidade galega, e afirmaban a identidade galega non como un elemento bucólico, nostálxico e saudosista, porén como un elemento identitario e político de reivindicación e de construción dunha nación, ou dun Estado para algúns deles. Un Estado independente ou de unha nación integrada nunha república federal ou ben española, chamemos española, ou para algúns como Castelao, ibérica, ¿no? Donde Portugal faría parte en pé de igualdade con o resto dos povos ibéricos. Tanto a xeración Nós foi un movimento de reivindicación non só cultural e identitario, como tamén de reivindicación política. Foi un semente que depois truncou o golpe de Estado franquista e a ditadura de Francisco Franco durante 40 anos, ¿no? Que foron anos moi duros, de moita represión social, política e de esmagamento das diferenzas, de tentar esmagar, apagar e borrar moitas das diferenzas no Estado español, e que foron só recuperadas con a chegada da democracia nos anos 70 e a transición democrática da ditadura para a democracia no Estado español. Portanto, a xeración Nós foi unha semente que se recuperou nos anos 70 e 80, onde no Estado español se converteu en un Estado autonómico, de autonomías políticas, ¿no? E chega a ser até curioso dessa geração Nós, por ser uma corrente multideológica, né? Ele abrangia não somente as correntes liberais progressistas, como havia também católicos conservadores. Sim. Também, né? Até o principal expoente do movimento galeguista foi o Vicente Risco, também, que, inclusive, ele passou a servir como traidor dentro do movimento da geração Nós, né? Bom, havia diferenças internas no intragrupo que se intensificaron con a chegada da República, e o que os unía era o galeguismo, mas sim, havia un galeguismo máis de esquerdas e un galeguismo máis de centro-direita, ¿no? Uhum. E vou passar agora para a próxima pergunta. E esse é um tema, fala um pouco agora de antropologia, né? Justamente essa questão dos estudos galegos, que um dos temas que eu acho que dividem hoje em dia opiniões no campo científico está nessa questão das origens célticas da cultura galega. Que há investigações hoje em dia em curso na filogenética, na arqueologia, na filologia, e essa tese céltica foi muito em voga pelos intelectuais galegos, né, no passado, de reivindicar uma origem comum céltica que unia os portugueses e os galegos, né, que até o Vicente Risco falava dessa questão do atlantismo, né? E essa tese é muito controversa hoje em dia, pois estudos científicos apontam que não há estudo da filogenética. Essa influência céltica teria sido muito menor do que realmente ocorreu, né?
Mas ainda assim ela é de grande apelo popular no imaginário político e cultural da Galícia, né? Como você avalia essa tese do celtismo galego? Ben, o celtismo, a tese do celtismo na identidade galega procede do século XIX, por autores como Diceto, Garea e Manuel Murguía. Non? É unha tese que foi defendida na altura, mas que depois no século XX perdeu forza e foise transformando a medida que no século XX ia aumentando a pesquisa e a investigación, o coñecemento arqueolóxico, o coñecemento xenético das populações, esa tese foi perdendo forza e foi sendo sustituída pela tese da identidade lingüística e dunha identidade máis atlántica e dunha identidade máis ligada á lusofonía. Por tanto, esa tese foi perdendo fólego durante o século XX. Na actualidade, é unha tese moito minoritaria, moi ligada, moi popularizada, masificada, moito ligada á música, a determinado artesanato, mas que do punto de vista científico o único celta que coñezo é o Celta de Vigo, que é a equipa de futebol da cidade de Vigo. En antropoloxía e ciencias sociais é unha tese moito minoritaria, defendido por algúns arqueólogos con moita forza, con moi pouquiños, mas con moi poucas evidencias empíricas demostráveis, non? Porque o que sabemos é que a influencia minoritaria do celtismo e dos celtas na Galiza, dos que chamamos celtas, foi moi importante, mas eran grupos demográficamente minoritarios. E antes dos celtas había o que chamamos cultura castrexa, os castrexos, os galaicos antes dos celtas. Había populación aquí desde o Paleolítico, pelo menos. Está documentado por César Llani, por moitos arqueólogos serios. A componente humana antes da chegada dos celtas desde o centro de Europa. Por tanto, é unha tese moi popular ligada á música, mas que é unha componente moi máis estética na definición das identidades galegas, mas que do punto de vista científico non se ten o seu espazo, ten o seu contexto, mas há un libro de Francisco Calo que é moito lido na Universidade de Oxford, do antropólogo Francisco Calo, que cuestiona e que contextualiza moito ben o panorama. Depois xa a xente que defende moito esa tese, algunhas persoas, mas é unha tese que non é tan importante hoxe en día nos discursos das representacións científicas eruditas, pelo menos das identidades colectivas galegas, non é? É máis popular, é máis turística até, é moito reproducida nos escenarios turísticos, nos souvenirs, e é iso, mas non ten grande crédito e aceitación no mundo académico e xurídico, non? É máis ligado a unha etiqueta da música tradicional e da música folk, que está sempre en redefinición, non? En resignificación, en proceso de resignificación. E um outro importantíssimo elemento hoje também, um importante marco cultural da Galícia, é o caminho da peregrinação a Santiago, que esse é um patrimônio, foi considerado um patrimônio imaterial da Unesco, e ele tem um valor cultural histórico, não somente para a Galícia, como também para a Europa. Uma frase que me chamou bastante atenção aqui, desde que eu cheguei aqui em Santiago, é uma inscrição que eu vi na rua, que acho que isso ficou marcado na minha memória, que a Europa se fez no caminho de Santiago. Sim, Goethe. E você poderia nos explicar melhor esse papel do caminho de Santiago na formação de uma identidade europeia? Sim, esa frase é atribuída a Goethe, mas non
non há comprobación de onde publicou Goethe esa frase, mas é unha frase, a pesar disso, é unha frase moito, eu acho que moito certa, moito eficaz e moito certiña. Porque se algo temos inventado os galegos é o Camiño de Santiago. E é un invento para o mundo, é un invento para o mundo. E a polisemia do camiño, falamos de camiño, mas podríamos falar de camiños. Un día debemos falar máis de camiños de Santiago. E é un invento que cría a identidade europea, mas que hoxe en día ya non só cría a identidade galega, non só cría, non está asociado só a identidade española, ibérica, europea, porén está asociado tamén a un ecumenismo, a un internacionalismo, a interculturalidade, a unha cultura de paz no mundo, a valores humanos e humanistas moi importantes, non? Como a empatía, o respeito pelo outro, a tolerancia, o encontro entre persoas con diferentes religións e credos. Neste sentido, os significados plurais do Camiño de Santiago e como máster símbolo non só de identidade galega, como tamén patrimonio da humanidade, recoñecido pola UNESCO, non é? Varios Camiños de Santiago e aínda varios portugueses, 5 portugueses tamén están en proceso de recoñecimento como patrimonio mundial UNESCO. Todos estes procesos de recoñecimento levan a interpretar e identificar os Camiños de Santiago como un instrumento da humanidade para construir un espírito de paz no mundo, non? Esa esperanza que os seres humanos temos para resolver os conflitos e ver nas diferencias non un obstáculo como, porén, unha oportunidade de encontro, de negociación, de cultura de hospitalidade, de acollimento do diferente, de quen chega, e da aprendizaxe colectiva, no? Da necesidade de aprender con o outro. No? Neste sentido, eu vexo nos Camiños de Santiago un potencial non só de desenvolvemento económico, como é para as terras que atravesa, como tamén un instrumento global, non? E da globalización ben entendida, non? Da construción dunha identidade global, humana, e dun ecumene que reinterpreta o universal humano respeitando as diferentes particularidades, non? O camiño recorrido por persoas de todo o mundo, os camiños con diferentes credos, non é? Con encontros magníficos. Eu teño estado en albergues onde se falaban 12 idiomas ao mesmo tempo. O sea, é unha auténtica maravilla, mas máis alén do mito negativo da Torre de Babel, todas as persoas acaban por entenderse e por facer esforzos por entenderse, comprenderse e por conviver, por viver xuntos. E iso o Camiño de Santiago é un exemplo tamén para o min e para o mundo de como viver xuntos, a importancia de aprender a viver xuntos, non? Aprender a reencontrarnos e a pensar o planeta, o lugar onde vivemos, as coisas boas da vida, non? Máis alén da degradación da paisaxe, como agora, por exemplo, un proxecto de macrocelulosa na comarca da Ulloa, en Palas de Rei, promovida polo grupo Altri e Green Fiber, non é? A ameazar transformar a paisaxe e a vida de toda unha comunidade como é a Galiza. Entón, o Camiño de Santiago mostra o recoñecimento pola natureza, pela tolerancia, pelo encontro, pelo respeito pela vida, non é? Pela vida humana, non é? En convivencia, non é? Entón, eu acho que o potencial do camiño é moito grande, o potencial humano neste sentido, non é? É moito mellor que ter unhas Olimpiadas. Eu costumo utilizar esta frase. É moito mellor ter un Camiño de Santiago que ter unhas Olimpiadas. O Camiño de Santiago permanece sustentável nesse sentido. E é algo contínuo. É impressionante como são mais de
vamos dizer assim, 800 anos de caminho, né? São 800 anos de história, de identidade europeia construída Pois, nesse caminho. reinventada, con base en Reinventada. mitos, é un mito que funciona, non sabemos que Santiago, se callar, non está dado lá, mas é un mito que ten unha eficacia simbólica moi forte e que foi reinventado e resignificado inúmeras veces, mas que xera procesos de desenvolvimento social, económico, humano, e o efeito que ten sobre os peregrinos, que é outro aspecto moi importante, sobre a vida dos peregrinos, é moi positivo, é unha experiencia que mellora moito a vida das persoas que facen o camiño. Unha experiencia liminar, simbólica, de limbo, mas que tamén é transformativa, transforma a vida das persoas e das comunidades que atravesa e transforma espiritualmente, non? Transforma económicamente as comunidades receptoras, non? É un efeito que mellora a vida das persoas, recoñecido polos peregrinos ou polos turiperegrinos, non? Mellora a vida, axuda a pensar, é un espazo de reflexión persoal, é un espazo de socialización, é un espazo de comunicación con os outros, con un propio, que temos para un propio, con a natureza, unha natureza que temos degradado moito e que temos depredado moito neste antropoceno, é unha natureza que necesitamos de cuidar, é unha natureza con a cual nos comunicamos no Camiño de Santiago, no cual non necesitamos eucaliptos, glóbulos ou nítens, monocultura, monocultivo, non, necesitamos árbores, necesitamos frondosas, necesitamos carballos, necesitamos castañeiros, necesitamos bétulas, necesitamos bidueiros, salgueiros, necesitamos paseos de bosque. Nós temos paseos de bosque, os baños de floresta, que é unha terapia xaponesa. O Camiño de Santiago é un baño de floresta, democrático, non é preciso ser rico para facer os Camiños de Santiago. É para todo o mundo. Non precisas de ter moito diñeiro para facer os camiños. Encontra ricos, pobres e remediados, é interclasista. Axuda a comprender e aproximarnos dos diferentes. Quen non coñece os diferentes non é capaz de ser tolerante, non? Entón, nesse sentido, eu vexo os Camiños de Santiago como un potencial humano inmenso, inmenso. Cuanto máis estudo os Camiños de Santiago, en Portugal, eu sou do Camiño francés natural, do Camiño francés de Santiago, nascí a ver xente a peregrinar, é unha cuestión vital até para min, para comprender por que a xente peregrina, mas tamén eu estudo os portugueses, non? Os camiños portugueses do norte, especialmente do norte interior, e para min é, cuanto máis estudo, máis potencial humano lle vexo os camiños, non? Potencial humanista tamén, de reconversión, de reencontro con nós propios e con os sentidos da vida, non? Porque quen faz o camiño, o que está a procura, é do sentido da vida, non? En sociedade. E, perfeito, são múltiplos caminhos, né? Não há um só caminho. Eu acho que essa é a grande mensagem da diversidade, né? É o simbolismo da concha, da vieira da concha, né? Que todos convergem para o mesmo ponto nesse sentido. Pois é, pois é. E cada um faz o seu caminho nesse sentido também. Sim. Sim, sim. E passando para outros caminhos também, um dos outros, que é passar já agora para a minha próxima pergunta, um dos outros caminhos são os emigrantes, né, da Galícia, que a imigração foi um dos grandes traços da história da Galícia no século XIX e XX, que nesse período foi direcionado a diversos países da América Latina, como Argentina, Venezuela, Brasil e Cuba, e atualmente um movimento contrário desses países ocorre, né, indo em direção à Galícia. E atualmente os latino-americanos, entre os quais os brasileiros, eles compõem a maior comunidade imigrante da Galícia, né? Então, a minha pergunta é: quais as recomendações que você faria a esses imigrantes latinos, estudantes recém-chegados,
que buscam se adaptar e se integrar na sociedade galega? Pois, a ver, os galegos somos un pobo emigrante, mas tamén somos un pobo acolledor, no sentido de non só dos camiños de Santiago, como un pobo que ten memoria, e ten a memoria da emigración e que é capaz de ser sensível a quen quer viver entre nós, non? E há un dado sociolóxico que mostra moi ben isto. Os partidos de extrema direita con discursos racistas, xenófobos e anti-inmigrantes na Galiza non ten espazo. Só há un concelleiro nos 315 municipios da Galiza de Vox, que é un partido que claramente é anti-inmigración, contra os inmigrantes, etc., no cuadro do Estado español. Por tanto, a Galiza é un pobo e que políticamente aceita ben o outro e o diferente. Tamén é verdade que só temos o 3-4% de inmigrantes, non? Un pouco que a Galiza autonómica non recebe aínda moitos emigrantes. En ciencias sociais sabemos que a partir do 5%, 6%, comezan a aparecer máis problemas de convivencia, mas há outros factores que non son só cuantitativos. O primeiro contingente de inmigrantes na Galiza son de origen portugués, son cerca de 20.000, aproximadamente. O segundo de brasileiros, son a volta de 10.000, 11.000 brasileiros. Depois temos xente da Colombia, da Romania, en cuarto lugar, Argentina, temos de Marrocos, persoas moitos residentes de orixen marroquinos, temos xente da Argentina, de outros países da América Latina ou con a crise da Venezuela, por exemplo, etc. Eu costumo a falar con a metáfora dunha realizadora española que se chama Iciar Bollaín, vasca, de orixen vasco, se chama Flores do Outro Mundo. Ten un filme moi bonito que se chama Flores do Outro Mundo, que retrata a vinda, a chegada de emigrantes da América Latina para outra rexión, que é Castilla e León, e os problemas de integración e de convivencia nesa rexión máis rural, con os problemas moi particulares, con diferentes tipos de problemas. Mas ela fala de flores do outro mundo. E é iso como temos que ver a xente que chega para Galiza, flores do outro mundo, e que veñan xunto a nós. É unha inmensa alegría esa. Con esa actitude empática, penso que a actitude e a imaxe e a representación que facemos do outro condiciona as prácticas sociais, condiciona as relacións sociais, condiciona tamén as políticas. E é aí onde me quería deter neste sentido. As políticas de acollimento na Galiza para estudantes, pois, por exemplo, son moi positivas. Há moitas bolsas, mesmo há unha política moi orientada inicialmente tamén a fillos e netos de galegos, non é? Mas moito aberta, moito aberta ao mundo, non é? Entón, a Galiza e as universidades galegas pois ofrecen moitas oportunidades. A Universidade da Coruña, a Universidade de Santiago de Compostela, a Universidade de Vigo, son 3 universidades públicas, ofrecen bolsas, posibilidades de bolsas, estadías, non só para a licenciatura, como especialmente para mestrados e doutoramentos. E depois tamén para inserción laboral. Há moitos programas de apoio para desenvolver proxectos empresariais, proxectos de emprego, nas áreas de formación especialmente máis necesitadas na Galiza. Neste sentido, a miña recomendación é que estarán como en casa, non é? Estarán como en casa ou sentiránse como en casa. É o que les acaban por concluir, non? A luta pela vida, o capital educativo é moi importante nesa reproducción social. A Galiza deixou de ser un país pobre, deixou de ser un país que non ten posibilidades económicas, ten unha riqueza un pouco escondida, os xoves continúan a emigrar na Galiza tamén para fora na procura de mellores salarios, porque aquí os salarios non son así tan altos como noutros lugares de Europa e do mundo. As condicións, por veces, para a xente xoven
non é fácil, mas a vida na Galiza é unha vida tranquila, a seguridade, a seguranza, e há un espazo de felicidade. Moitos dos brasileiros que casan con galegos e con galegas ou que acaban por integrarse son moi felices e ya trazen felicidade, que é o que nós necesitamos tamén aquí. Porque se un escritor portugués dicía que os 10 millóns de portugueses debíamos ter un subsidio para pasar ferias no Brasil, neste sentido, todos os anos, o povo brasileiro tranos coisas que nós necesitamos moito e que polo noso etos colectivo moitas veces esquecemos ou temos adormecido, que é a alegría de viver. E a alegría de viver é o motor social e económico fundamental dunha sociedade. Entón, os brasileiros na Galiza multiplican a alegría. A música, con a súa forma de ver o mundo, con a súa forma de falar, de interagir, con o seu sotaque. É un motor que nós temos aquí especialmente. O que nós precisamos é de integrar esas persoas tamén cada vez máis no liderazgo tamén social, político e económico do país como un máis, non? E este é un proceso que por veces é lento, non? Mas ninguén vai ser excluído por isto. Aquí é un país, a Galiza é un país moi de inclusión, de integración e poucas veces van se sentir excluídos. De facto, já coñezo xente que nasceu no Brasil e que é catedrático de universidade, que son empresarios de suceso, já comeza a haber bons exemplos de inclusão, de integração, de normalização, da aceitação de quen ven do Brasil, non é? Diso que necesitamos tanto. E depois tamén necesitamos moita xente para repoboar o interior, porque nós somos un país moi atlántico, está moi concentrado no eixo atlántico e no litoral. E o interior, o problema aí é climático, porque somos termófilos. Portanto, os galegos gostamos, como os brasileiros, moita xente do Brasil, con as sesións da Serra Gaúcha e do sul do Brasil, que tamén gostamos de frío, mas é un país termófilo, que gostamos moito de calor. Somos un país que temos unha California nas Rías Baixas, California, entre aspas, temos unha zona moito caribeña neste sentido, mas há unha necesidade, no meu entender, de receber persoas para o interior. E depois necesitamos tamén, unha das cousas que se necesita na Galiza é xente con coñecemento sobre a agricultura e ganadería, ou con coñecementos previos ou con capacidade para traballar na agricultura e no campo. En moitas tarefas agrícolas, algunhas mecanizadas e outro non. E é aí que há tamén unha necesidade de repoboamento rural e de interior moi importante, porque temos un certo abandono do rural, e especialmente do rural agrario e do campo, tamén con os procesos de mecanización. Entón, pois nada, benvindos, e oxalá que veña moito máis xente. Como está a acontecer no norte interior de Portugal, por exemplo, no distrito de Vilarreal, nos últimos 2-3 anos já recebemos máis de 20.000 brasileiros. Iso é unha maravilla para nós. Sabe, é unha maravilla. O sotaque en Vilarreal, na cidade de Vilarreal, norte interior, 55.000 habitantes, é o portugués do Brasil dominante. Están en casa. Oxalá veñan máis. Necesitamos moita xente no interior, así, con moita vontade, moita alegría de viver e moita creatividade, pequenas innovacións e con unha populación local que ten que ter actitudes e que temos que educar tamén. Aí temos unha responsabilidade dos docentes e os investigadores, educar tamén as populacións locais na interculturalidade, na aceitación do outro e na creación de políticas públicas que integren, que comprendan, que aceiten e que exixan, mas que exixan responsabilidade, mas que tamén entendan quen chega, non? Bom,
Perfeito, então. Estamos chegando já na última pergunta. Bom, foi muito obrigado pela entrevista, pela disponibilidade em termos conversado aqui nesse bate-papo cultural. Eu vou agora passar agora para a última pergunta que pedir as considerações finais, né, suas. E uma outra pergunta é: quais são as principais obras de referência que você poderia indicar ao público brasileiro interessado para se aprofundar nos estudos de história, cultura e pensamento galego? É moi boa cuestión, é un desafío. Olha, eu talvez comezaría por recomendar un breve ensaio do historiador Ramón Villares, que foi traducido recentemente ao portugués, que é Galiza intitulado Galiza, un pobo irmán de Portugal. E é un libro orientado a portugueses, os portugueses que descoñecen un pouco a historia da Galiza, e é unha historia moi sumaria, moi ben, con un estilo literario moi cuidado, e tal vez podría ser unha boa introdución para coñecer pelo menos a historia e a xeografía, da Galiza, non? Qual o título do livro? Portugal, pobo irmán de Portugal, ou unha coisa así. Non me lembro o certo, mas o autor é Ramón Villares. Ramón Villares, que é un ex-reitor da Universidade de Santiago de Compostela, catedrático de Historia Contemporánea, é un dos intelectuais sabios da Galiza. Depois tamén Xusto Beramendi, Carballo Calero tamén explica moito ben a relación da Galiza con a lusofonía, Elías Torres, Rubén Lois, o xeógrafo, que é un dos grandes xeógrafos internacionais que temos Galiza, vicepresidente da Asociación Mundial de Xeógrafos, Xosé María Cardesín, Lourenzo Fernández Prieto, Carmen Lamela, moitos autores que ten feito un esforzo moito asinalável para conectar a Galiza con a lusofonía, non? E con o espazo lusófono, o galego lusófono, máis alén deses debates nominalistas, non? Bom, perfeito. Então, encerramos aqui o nosso bate-papo cultural. Conversei aqui com o professor Gerardo Pereiro, que é antropólogo da Universidade Trás-os-Montes de Portugal. Então, muito obrigado, professor. Então, até a próxima, então. Obrigado, é um prazer. Muito gosto, muitas felicidades, muitos parabéns. Eu que agradeço.